Hoxe, os alumnos de sexto B imos demostrar a presión do aire sobre un líquido, neste caso, auga. ¿Y qué necesitamos para hacer una demostración? Unha botella, auga, un globo con aire e unha pajita. Como funciona iso? Pois ímoslo a demostrar agora. Enchemos a botella con auga, facemos un burato e metemos a palliña. Despois, bordeamos con silicona quente para que non caia a auga. E poñemos o globo na boca da botella. Como podedes observar, a auga será empuxada pola presión do aire dentro do globo. Quen a empuxa? O aire que está dentro do globo. Hoxe eu de sexto B vou facer unha lámpada de lava para demostrar a densidade da auga. ¿Qué necesitamos para iso? Necesitamos auga, aceite, colorante, auga e pastillas efervescentes. Como se fai iso? Primeiro botamos a auga e logo o aceite. E como o aceite é menos denso que a auga, flota.